A Plataforma en Defensa da Sanidade Pública do Barbanza reclama transparencia nas listas de agarda. Con esta concentración celebrada a mediodía ás portas do Hospital do Barbanza, denuncian que Sanidade maquilla as cifras reais, posto que as listas tan só se elaboran coas primeiras citas, sen ter en conta as segundas para revisión. Cando teñen que maquillar as listas de espera de primeiras e a costas das segundas. Entonces, o que non pode ser é que en algunhas especialidades como traumatoloxía a primeira sea en un tempo que podemos asumir, pero que se o médico me pide unha proba, me pon un tratamento e me dice que me quere ver en 6 meses, tarde 2 anos en verme nunha revisión, porque iso fai que o sistema non funcione, non? Esta concentración ven precedida dunha campaña de recollida de sinaturas. En febreiro entregáronse máis de 3.200 firmas. En outubro solicitouse unha xuntanza coa xerencia sen recibir aínda resposta. En outubro entregamos por escrito unha solicitude para que a xerencia se reunira con nós para falar deste tema e tampouco temos resposta, nin as sinaturas de febreiro, nin a solicitude de reunión de outubro. Por eso estamos aquí. Queremos recordar que hai pacientes de trauma que levan casi 2 anos esperando por unha revisión, que hai pacientes de ginecoloxía que levan desde febreiro esperando por unha revisión, que hai pacientes de interna que levan 2 anos esperando por unha revisión, que hai pacientes de endocrino, de ollos, de psicoloxía de adultos esperando máis de 6 meses por unha revisión. Ademais das demoras para as citas con especialistas, os manifestantes lembraron a precaria situación da atención primaria, con casos como do Centro de Saúde de Aguiño, actualmente sen médicos. Agora, Dios, non temos ningún. Tiñamos un pediatra, hai uns anos que o sacaron, e agora queren que quedemos sen centro médico. Eu non vexo por qué. Nós necesitamos un médico en Aguiño, porque a población triplicouse ou máis, así que necesitamos xa 2 médicos como mínimo, e tiñamos un auxiliar de enfermería e solamente temos 2 enfermeros, e necesitamos iso,